empezou a súa integración dende o ano 1984. Celebrase este ano o día 23 de setembro, domingo. Unha xornada, toda unha xornada que co paso dos anos converteuse dunha das manifestacións deportivas, festivas, lúdicas con maior arraigo en Ourense e participación popular, en especial para todos os nenos e nenas, e que se celebra en Ourense, como digo, ininterrumpidamente desde o ano 1984. Sempre con uns obxectivos moi definidos e cada vez máis ambiciosos. Primeiro, fomentar, como non, o deporte e o uso da bicicleta, a que se cabe. Segundo, consolidarse como unha festa familiar que participación de familiares e dos máis novos, dos nenos e nenas. En terceiro lugar, e cada vez con maior énfasis, concienciación con respecto das persoas usuarias de bicicleta.